Bueno, e non podía faltar, Elena, neste día da lectura. Moitas gracias por vir. Grazas a vos por estar aquí. Gracias por estas iniciativas tan boas, A non? verdade é que a iniciativa da Biblioteca do CEP Santa Mariña é unha iniciativa deliciosa. Ademais, con este día que nos acompaña, que parece que mañá xa vai chover, pero bueno, hoxe nada, está con lectura na rúa o Iso tempo. mañá, hoxe imos a disfrutar estos rapaces aquí lendo, que me imagino que para unha responsable dunha biblioteca como a de Redondela, ver todos estes nenos cun libro na man. Efectivamente, ademais, xa non soamente que estén os nenos aquí a ler, senón que todo o mundo que pasa por aquí pois se interesa, xa pasou algún adulto que colleu dos expositores que hai aquí con libros de Casares, de Gloria Fuertes, con revistas variadas, xa colleron algúns libros, estiveron a ler un ratiño aí sentados nos bancos, entón o efecto Efecto chamativo, que a xente de chamada, o efecto chamada axuda moito, non? A lectura. Como ben falabas, Casares e Gloria Fuertes. Sí, sí. Casares, Letras Galegas, Gloria Fuertes ten anos. Efectivamente, sobre todo, a ver, este ano hai moitísimas conmemoracións, non? A parte da de Gloria Fuertes, pero sí que é certo que Gloria Fuertes, da que efectivamente conmemoramos o centenario do seu nacemento, é unha figura moi esquecida. É dicir, os que xa temos unha idade, e lembramos aquel programa dun globo, dos globos, tres globos, que a letra da canción era unha poesía creada por Gloria Fuertes, pois Gloria Fuertes sempre estivo moi ligada ao mundo infantil, pero esqueceuse de que había outra parte da súa produción moi importante, moi interesante, que era a súa poesía para adultos, que era o que ela realmente, o que nacía do seu interior realmente. Pero quedou aí no olvido e sempre estuvo incluso un pouco como minusvalorada. Agora foi o momento este ano en que se descubriu esa outra Gloria Fuertes gracias a moitas novas edicións de recopilacións das súas obras. E bueno, eu a verdade non quería que aquí no expositor que puxemos da biblioteca non quería que non estivera ela representada. Bueno, pois dito queda, aquí a temos, celebramos este ano nas Letras Galegas a Casares. Efectivamente, cunha obra que sempre tamén nos esquecemos diso, as laranxas máis laranxas de todas as laranxas, el ten esa obra que é a primeira, está considerada a primeira obra de teatro infantil en lingua galega, e que está tamén aí, bueno, non digo que olvidada, pero bueno, bastante olvidada. Bueno, pois dito queda esta iniciativa do Colexio CEP Santa Mariña en colaboración coa nosa pequena colaboración. Bueno, a colaboración coa Biblioteca de Redondela. Elena, moitas gracias, esperamos, pois nada, o día das próximo ano. Esperemos non ter que pasar un ano para ver a tanta xente na rúa lendo. Non, pero bueno, esta iniciativa de lectura na rúa, seguro que o próximo ano a teremos de novo, seguramente noutro lugar, pero con moitos máis nenos. Imos a dicir, xa dende aquí, imos a atrevernos a dicir que este é a primeira lectura na rúa das segundas que vai vir o ano que ven seguro. Efectivamente. Moitas gracias, Elena. Grazas a vos.